No pleno do pasado mes de outubro aprobamos a proposta que instaba a Xunta de Galicia a reactivación da asistencia sanitaria. A pandemia derivada da COVID-19 puxo en evidencia o importante que contar con un sistema sanitario público e forte, con unha atención primaria reforzada como porta de entrada principal. A Xunta de Galicia optou por un camiño totalmente contrario, reduciu drásticamente a asistencia presencial, pechou consultorios, pechou PACs, centros de saúde e centrou a atención presencial sobre todo na consulta telefónica. Isto está a ocasionar graves problemas tanto para os profesionais como para as persoas que precisan acceder a esos servizos. Necesitamos, polo tanto, que se tomen as accións pertinentes para reactivar a asistencia presencial na atención primaria e poder dar resposta ás demandas derivadas da COVID-19, mais tamén ao resto das patoloxías. Aumentar no centro de saúde o número de profesionais que sexa preciso, incorporando novas categorías e creando equipos multidisciplinares. Necesitamos que se destinen máis orzamentos á atención primaria. É, ademais, importante modificar os decretos que regulan as áreas e os distritos sanitarios. Necesitamos tamén que se publiquen as listas de agarda que levan sen publicarse dende o mes de xullo e, por último, é importantísimo cubrir as baixas e as vacacións do persoal sanitario.